De seguro que algunha vez fixeron esta pregunta. Está cambiando o comportamento dos adolescentes? Como lles está afectando a pandemia? Botamos unha ollada á situación dos máis novos. María Calvo, a Covid alteroulles os plans no mellor da vida. Que consecuencias pode ter isto? Pois imos a preguntarlle directamente a Ricardo Fandiño, que é psicólogo clínico e tamén é coordinador xeral de Asella, e un dos autores deste libro que ten el na man, que se chama Ser adolescente, transición o destino. Moi bo día, Ricardo. Bo día. Creo que mellor que ti non hai nadie que saiba tanto sobre os adolescentes. Dábame paso o noso compañeiro Fran dende Plató dicindo que a pandemia trastocou moitos plans para os adolescentes. Que consecuencias pode ter isto para eles? Trastocoulle esos plans porque, bueno, a medida central da pandemia polas súas propias características é o distanciamento social. E precisamente ese eido do social é un eido fundamental no desenvolvemento da adolescencia. Entón, bueno, realmente un corte nese proceso madurativo sí que pode ter consecuencias a nivel da súa saúde emocional. E tamén outro factor a ter en conta é que ese distanciamento social o que supón é o contrario, quedar na casa, quedar ca familia, non? Eso tamén é unha traba para a adolescente. Porque en realidade a adolescencia é unha etapa na que faise unha transición dende o mundo familiar ao mundo, bueno, pois máis propio, máis do social, máis entre o grupo de iguais. Entón, ter que quedar efectivamente máis entrampado no mundo familiar ten as súas consecuencias, tendo en conta ademais que non todas as familias son iguais, non todas as familias revisten das mesmas condicións. Ás veces falamos da familia dun xeito romántico, poñendo o acento nos aspectos positivos da familia, pero temos que ter en conta ás veces tamén a familia é fonte de patoloxía, de problemática. Esa é a realidade. Quero afondar nese título, ser adolescente, transición ou destino? Por qué? Que nos quedamos? Ca transición, co destino, en que punto está a adolescencia? Tradicionalmente a adolescencia é pensada como unha idade de transición, é o paso entre a infancia e a vida adulta. É un paso que é certo que cada vez é máis prolongado, as sociedades cada vez son máis complexas, a adultez cada vez é máis complexa, entón vaise prolongando. O que pasa é que vivimos nuns tempos no que a adolescencia parece ter mudado un pouco a súa condición. Entón, parecería que nestos momentos diríamos somos os adultos máis os que nos queremos parecer os adolescentes e manternos na adolescencia que os adolescentes os que quererían ser como os adultos. Isto nótase en que características propias da adolescencia, como poden ser, por exemplo, a inestabilidade, as dificultades para comprometerse, a impulsividade, a baixa tolerancia á frustración, o fortísimo interese precisamente polo mundo social, teñense trasladado á vida adulta, non? De maneira que nos xogamos un pouco con esa tese, non? Actualmente a adolescencia é unha transición ou se convirte nun destino no que os adolescentes prolongarán a súa estadía durante non se sabe canto tempo. No libro tamén apuntades que non só temos que saber dos adolescentes, senón que tamén temos que aprender con eles. Sí, isto é fundamental. Primeiro porque a adolescencia ten mudado. Non é a mesma adolescencia a de hoxe, diría incluso que a de a finais do século XX. O adolescente de hoxe é un adolescente que manéxase nunha dimensión digital moi importante. O adolescente de hoxe é un adolescente para o que a emerxencia do feminismo, da diversidade sexual ten unha importancia central na construción da súa identidade. O adolescente de hoxe está marcado por unhas expectativas de futuro máis negativas, digamos, non? Ou eso lle transmitimos. Entonces é moi importante que cando traballamos e nos relacionamos con adolescentes non tomemos sempre como referencia a propia adolescencia. Eso facémolo habitualmente. Eu cando era adolescente, se un pouco en plan abuelos cebolleta, non? Senón que entendamos cales son as características propias do adolescente co que nos estamos relacionando, do adolescente contemporáneo.
Adolescente contemporáneo, é así como lle chamades, non? O adolescente de agora. Sí, o adolescente de hoxe en día, non? Un pouco no sentido que che decía antes, non? Non podemos entender a adolescencia como un estereotipo, inda que moitas veces o fagamos. É certo que hai características propias da adolescencia que permanecen, pero tamén o é que hai outras que van mudando co paso do tempo e actualmente ocupan, por exemplo, moitísima centralidade social. Casi se podería decir que a centralidade social xa non ocupa o adulto, sino que ocupa o adolescente. Non temos máis que ver, por exemplo, que moitas veces as modas, os gustos, os intereses os marcan eles. Somos máis os adultos os que nos vestimos como adolescentes que os adolescentes os que teñen interés en vestirse como adultos. Eso é verdade, eso sí que é verdade. Ricardo, nestes tempos tamén estamos estigmatizando demasiado os adolescentes? Sí, sin lugar a dúbidas. Tendemos a falar dos adolescentes en termos mayoritariamente negativos, con preocupación, non? E con inquietude. Isto sempre foi así. Non debemos perder de vista a importancia de dar unha visión máis en positivo deles. Primeiro, porque son o futuro, e incluso diría o futuro cercano. Segundo, porque son mozos, mozas que realmente teñen unha capacidade de creatividade e unha capacidade para interpretar o presente moi importante, moi potente. Tendemos a decirlles que van a vivir peor que a nós gustanos moito máis falar de que van a vivir diferente que a nós. Eles van a ser capaces de xerar un mundo diferente o que nós vivimos e tal vez sexa mellor que sexa así. Ricardo, xa por último, que consellos lles podemos dar a esas familias que nos están vendo agora que teñen un adolescente na casa? O primeiro consello que lean o libro, eso xa o digo eu, pero despois, ti, que lles podes dicir? Bueno, eu diría que hai varias cuestións básicas. Unha, a importancia de recuperar a conversa cos adolescentes. A conversa e o contacto, o espacio compartido. Temos moita tendencia nestes momentos nos eidos familiares a compartir espacios cada un sumerxido na nosa propia pantalla. Non é tanto decir que pantallas non, porque as pantallas están aí, forman parte da nosa vida, pero tamén podemos compartir pantallas, tamén podemos compartir actividades. Igual que podemos xogar cos adolescentes a unha actividade deportiva, podemos compartir un contido nunha determinada pantalla. Segundo, a importancia da recuperación do corporal, do vivencial, de non estar permanentemente no digital. E, por último, entender que o erro forma parte do proceso madurativo e que tamén temos que poñelo en valor. É bo que se equivoquen. Si temos a capacidade de acompañalos nese proceso de equivocarse e aprender dos erros. Entón, bueno, os adultos tamén é moi importante que demos testimonio da nosa vida os adolescentes, e as nosas vidas evidentemente non son perfectas, non? Tamén están constituídas por éxitos e por fracasos, e está moi ben que compartamos con eles todo eso. Bueno, sí que quería facerche unha pregunta, e ahora sí, a última. Como psicólogo clínico, nestes tempos que estamos vivindo de pandemia, están aumentando as consultas, sobre todo de adolescentes, pedindo axuda ou desexando encamiñar a súa vida, falar, por lo menos, que alguén os coite? Están aumentando de maneira moi significativa, en dous sentidos, tanto a nivel de problemáticas psicopatolóxicas emerxentes, sube a ideación suicida, suben de feito os xestos autolíticos, suben as psicopatoloxías, as unidades de saúde mental infanto-juvenil están desbordadas, e tamén hai moitas demandas, como ti ben dixeches, de rapaces que teñen necesidade de falar, sencillamente de falar e expoñer os seus medos, as súas inquedanzas ante un futuro que se lles presenta moi incerto. Perfecto, moitísimas grazas, Ricardo Fandiño, por atendernos esta mañá, por debullar un pouquiño ese libro que recomendamos a todos que lean, xa non son as familias, tamén os propios adolescentes, verdade, Ricardo, que tamén o lean. Moitísimas grazas. Grazas a vos. E quedamos cos teus consellos, que son moi prácticos, sobre todo a conversa. Gustoume moito recuperar esa conversa cara a cara, deixar un pouquiño as pantallas e, sobre todo, escoitar os adolescentes, que teñen moito que decir, pódense equivocar, por suposto, e non estigmatizalos tanto como estamos facendo, sobre todo, nestes tempos.